Traballadoras e traballadores do Froiz e do Cádiz de Ribeira regresan á rúa para ter un convenio digno. As negociacións están paradas e vaise dar paso á mediación. Esta mañá, a entrada do Cádiz de Ribeira estaba unha vez máis chea de traballadoras e traballadores do supermercado. O 24 de xullo é un día importante de compras pola chegada da fin de semana, pola festa da Dorna e polo festivo de mañá 25 de xullo, e o persoal decidiu facer unha nova folga e concentración para loitar por un convenio digno a nivel provincial. Parece que se están a rir de nós, por eso estamos aquí con máis forza e non vamos a parar. É unha mellora salarial, unha conciliación, os domingos as tendas que abren como a de Padrón, Rianxo e algunha máis que hai por aí que llo paguen, que hai empresas que paguen, bueno, así unhas cousiñas que algúns supermercados xa teñen e nós nada. Que non nos quiten algún fin de semana máis de calidad, porque traballamos de lunes a sábado, ter algún sábado máis libre. Xa que sostén que o descanso é insuficiente. Librar algún fin de semana tamén, porque que traballar de lunes a sábado é agotador. A carga que hai nos supermercados de anos para aquí é inmensa. Realmente xente que ven nova a traballar sempre din o mismo, non sabíamos que se traballaba tanto neste sector. Lamenta que o persoal ás veces tamén é insuficiente para cubrir todos os postos e realizar todo o traballo necesario. As profesionais do sector están á espera dun novo convenio a nivel provincial no que se recollan as súas demandas, pero o proceso estáse a alongar. Unha mediación, pero, bueno, nada, rinse de nós totalmente. Vamos a seguir hasta o final, sí. Moitas gracias aos clientes que nos están apoiando. Moitos deles aínda dicíndonos que non veñen a Gadis hasta que se solucione este problema. Estas concentracións ante as portas dos supermercados e tamén do Grupo Froiz repetíronse noutros puntos do concello e da contorna, todo para reclamar un convenio laboral digno que mellore as súas condicións.